O roubo de cobre dispárase en Galicia. O aumento de prezo deste material fai que sexa moi cobizado polos ladróns, que agora teñen un modus operandi moito máis sofisticado. Ouro nos cables, hoxe no termómetro. 12:09 minutos do mediodía, seguimos en directo no termómetro e temos que volver a falarlles desta vaga de roubos de cable de cobre que non deixa de aumentar, ademais con métodos máis especializados e con roubos que están comezando a provocar problemas incluso de seguridade vial. Os roubos de cable de cobre non deixan de aumentar. O furto deste material converteuse en noticia no último mes, nin que fose ouro, dirán algúns. Pero certo é que o seu valor é unha das principais razóns do incremento desta vaga de furtos. O seu prezo aumentou de xeito considerable nos últimos anos, o que fai do cobre un obxectivo moi atractivo para os delincuentes. Os ladróns ven nel un material de fácil extracción que conta ademais cunha rampla de saída no mercado negro. Hai apenas uns días, a Garda Civil detiña a 5 persoas relacionadas co roubo de 180 kilos de cobre en Noia. Ademais, estáse a investigar a súa posible responsabilidade patrimonial nun accidente de tráfico en Lousame, onde un camión chocaba cun cable telefónico manipulado previamente. Pero este é tan só un dos moitos casos do último mes. A pasada semana, a Garda Civil de Culleredo prendía 3 persoas pola venda de máis de 8 toneladas de cable de cobre telefónico, valorado en 52.000 euros. Para non deixar rastro, os ladróns emitían facturas fraudulentas con datos personais de polo menos 6 veciños de Cambre e Carral. Tamén en Moeche levaron 100 metros de cable de cobre do tendido telefónico, mentres que en Arbo as autoridades policiais deronllo alto a unha furgoneta que transportaba 1 tonelada de cobre roubado en Maceda. O modus operandi dos ladróns cambiou co paso dos anos. Da precariedade pasouse a unha perfecta organización. Fixádevos ata onde chega a inventiva dos cacos, que meses atrás deixaban sen luz aos veciños de Ponteareas. Na miña zona, por exemplo, meu cuñado saliu a unha da mañán de noite e había alumbrado. Cando chegou ás 4, xa non había. O día seguinte fomos a mirar e faltaba todo cableado. Cambio, outros veciños pasoulle que en pleno día estaban operarios cortando e ao final descubriron que non era personal, eran que estaban a roubar. O cobre xa é toda unha tentación para os ladróns que ven nel unha forma rápida e sinxela de levar unha boa cantidade de cartos ao peto. Ata cando durará esta nova vaga de roubos? É un problemón a todos os niveis, para as forzas de seguridade que, como escoitaron, se enfrentan cada vez a ladróns máis especializados, e tamén para os cidadáns que se atopan con problemas como quedarse sen alumbrado público ou nese punto exacto no que te atopas, Andrea, onde, como escoitaba no vídeo que acabamos de ver, un camión estivo a piques de ter un gravísimo accidente de tráfico ao tropezar con ese cableado manipulado previamente e que estaba moi baixo, Andrea. Pois efectivamente, Rocío, antes estábamos no punto onde foi ese accidente, pero agora estamos noutro punto apenas a 200 metros, onde o problema é, por exemplo, este mal estado deste cableado, que isto, como podedes ver, non sei se o vedes e o apreciades en imaxe, pero isto podería caer en calquera momento, supoñendo un perigo. Estamos aquí con un dos veciños, estamos con Paco. Moi bons días, Paco. Bos días. Paco, estamos vendo este cable de cobre aquí que nin sequera funciona. É un perigo, non o quitan, que pasa aquí? É un perigo, xa estou telefónica aí, pero deixanos estar porque eles, como eles non lle molesta, é igual. O que nos molesta a nós é que un día cae o cable, pega a unha persona, mata, e despois saberemos o que pasa. Claro, porque cando ao roubalo, cortan o cable, entón todavía se destensa máis ese cable, entón todavía hai un maior perigo de que todo isto caiga. Claro, o cortalo dun lado e depois desténsase, isto é peligrosísimo, porque como veña un pouco de aire ou así, e cambia o cable de sitio, Dios mío, non sei que vai pasar, aquí os coches tamén pasan a toda velocidade, xa os ves. Claro, porque aquí hubo un accidente fai nada. Sí, non sei canto vai, habrá 2 meses ou así. Houve un accidente que pasou un camión, enganchou o cable, tirou un poste con unha luz, tirou varias cousas por aí. É un perigo terrible. Moitas gracias, Paco. Estamos aquí tamén con José, que é outro veciño da zona. Moi bons días, José. Bos días.
Contanos, ti tes a casa aquí moi pretiño. Isto é un perigo para todos os veciños. Sí, a verdade é que si é inservible non fai nada aquí. O lógico é que o sacaran, non? Que para que queremos aquí isto, además do perigo que hai, que xa vistes que parece ser que un camión que foi o que ao cruzarse un cable que o enganchou, bueno, claro, os cables vense enganchados por aí, todos cortan, roubanos. Bueno, Claro, porque aquí ademais hai roubos, sufrides roubos aquí en Lousame, en Noia, que vos queda tamén aquí ao ladiño. E non o sei, pero aquí sí que están os cables cortanos a cada paso, mentes duran, claro. Nunha vez que se acaben non van a levar máis, non? Pero sí que hai eso. Esos roubos son tamén un pouco unha inseguridade para vos, que veñan e que, claro, que poidan caer por eses roubos. Sí, claro, está aquí. A xente destas que veñen a roubar non necesitamos para nada, non? Nos queremos mellor estar máis tranquilos, que é un sitio bastante tranquilo, e isto pois non nos favorece nada que isto estea aquí así conforme está. O cable, non sei se o sacastes en imágenes por aí, a ver como está todo, non? Pois moitas gracias, José, moitas gracias tamén a Paco. Nos despedimos e despídovos aquí con esta imaxe de estos cables que pasa aquí, pero desgraciadamente pasa tamén en moitas outras zonas de Galicia. Unha imaxe, Andrea, do máis elocuente. Claro, a pregunta 12:15 do mediodía, Bernardo, por que arriscan tanto estes ladróns, incluso a vida, roubando todo ese cableado? Por que vale tanto o cobre? Pois imos ilustrar a audiencia a ver por que é tan codiciado este metal. Ollo porque o mundo consome cada ano 23 millóns de toneladas de cobre. Ten propiedades únicas. Este material resiste a corrosión, é duradeiro, é moi demandado ademais en diversos sectores, para componentes para a industria electrónica, para a enerxía, para as telecomunicacións e aínda máis. Automoción, medicina, fabricación de moedas, tecnoloxía, enerxía renovable, ademais é moi reciclable. Por iso, o elevado prezo e a alta demanda en todo o mundo. Agora, por que é tan caro o cobre? Pois extraelo é un proceso custoso e laborioso. Implica moitos recursos e técnicas avanzadas para a súa extracción. E por que crece tanto a demanda? Pensen comigo. Baterías de coches eléctricos, paneis solares, xeradores eléctricos, todo isto require moita cantidade de cobre. Ademais, ten un valor infinito, e que o cobre se pode reciclar de forma infinita, ollo, sen perder as propiedades. E agora ven a pregunta: cal é o seu prezo? Varía en función da cantidade, pero o kilo de cobre está entre os 4 e os 13 euros. Unha tonelada, o que serían 1000 kilos de cobre, están sobre os 8.600 euros. Pintámolo moi bonito, pero o roubado non é tan sinxelo metelo no mercado legal. Non se apuren tampouco que para poder vendelo, insistimos, o igual que facíamos o outro día co aluminio, hai que demostrar que non é roubado. Pois aí temos, Bernardo, algunhas das claves, non? Para entender por que un material tan cobizado. Dicíamos antes que era tamén todo un desafío este problemón para as forzas de seguridade. De feito, estamos xa en contacto con Patricia Fernández, que ela é a xefa da Policía Local de Ponteareas. Que tal, Patricia? Moi bons días. Hola, bo día. Aí en Ponteareas, que de feito xa dimos fe, pois fai uns meses, cando acudimos aí á localidade, pois estáse a convertir nun problema tan grave que estades a pedir xa a colaboración cidadana, non? Sí, levamos sufrindo este roubo de cableado desde fai moito, xa de máis dun ano. Estamos solicitando xa a axuda veciñal para que así poder coller a esta xente. En que se concreta esa petición? Creo que tendes un teléfono, non? O que pode chamar a xente se ten algunha sospeita de ver alguén roubando cable, non? Sí, nós temos o teléfono da Policía Local, o 092, ou da Garda Civil, que é o 062, calquera movimento que miren, incluso se ven algún veciño ou algunha persoa que non é veciña, que é sospeitosa, que vai cunha mochila, que non lle coincide nese lugar, pois que nos avise, que nos acercámonos e comprobamos que realmente esa persoa non está facendo mal ningún. Claro, porque de feito algunhas veces non estas persoas van incluso como disfrazadas, non, de operarios e logo que están roubando cable, claro. Sí, aquí tuvemos deusenos esa situación en varias ocasións de que veciños pensaron que eran traballadores do Concello que estaban cambiando cableado.
Eran ladróns especializados. Patricia, na práctica para os veciños, cales son as consecuencias deste roubo do cableado? Acabamos de estar aí nun punto na Coruña onde case houve un accidente de tráfico. Sí, aparte de que aí quedou descolgado, casi produciu un accidente de tráfico, o problema é que quedan a escuras os veciños. E iso provoca moita inseguridade. Si é distinto nun casco urbano que hai máis luz e dunha rúa ilumina a outra, que no rural. No rural, unha vez que non hai alumeado público, queda moi escuro. E a xente, claro, ten medo porque lle causa inseguridade, non pode andar por aí porque teñen medo de que non ven nada. Teñen medo. Patricia, xa por último, que pistas lle podemos dar a xente, non? Pois para que poidan detectar que, por exemplo, non están ante un operario non do servicio municipal, senón ante un ladrón de cable, aínda que o vexan co uniforme. A ver, normalmente o camión do Concello vai rotulado con nome do Concello. Vale, os traballadores tamén suelen levar os escudos. Que pasa? Que hai algúns traballadores que traballan en concellos e despois quedan ca roupa e van con esa mesma roupa. Entón a pista é que avisen as forzas e corpos de seguridade, nos acercamos e realmente comprobamos. Nos, varias persoas chamaronnos por xente que estaba manipulando o cableado e chegamos e resulta que era xente autorizada, pero bueno, comprobámoslo. E non hai ningún problema, nos acercámonos e comprobamos e se están ben, perfecto. Pois aí queda ese chamamento, Patricia. Moitas grazas por atendernos no termómetro. Veña, moitas grazas a vos.